Alternativa Galega de Esquerda sobre responsabilidades do Goberno galego na evolución demográfica de Galicia. Señor Feijó, sabíamos que a súa principal cualidade como político é que non se pon colorado cando minte, cando manipula, pero non deixa de sorprendernos. Acaba de culpar ao bipartito do último fiasco do seu goberno. Unha resolución asinada en 2010 por vostede é culpa que lle anular ao Tribunal Supremo do bipartito. Non deixa de sorprendernos. Pero que credibilidade vai ter vostede, señor Feijó, se acaba de decir que agora hai máis emprego que cando vostede chegou ao goberno? Datos do IGE, ocupados en 2009, no segundo trimestre de 2009, 1.153.000. Ocupados no primeiro trimestre de 2016, 1.032.000. Segundo as minhas contas, son 122.000 empregos destruídos, señor Feijó. Vostede chegou á presidencia da Xunta de Galicia co traxe de bo xestor fabricado a medida. Parecían querernos decir, Feijó non é carismático, non ten unha personalidade forte, pero Feijó é un bo xestor. Ese era a súa baza, o seu traxe, a súa estrela. Pero o tempo pasou. Efectivamente, comprobamos que vostede non era carismático, ninguna personalidade excepcional, pero desgraciadamente tamén comprobamos que non había nada dese grande xestor anunciado. E claro, ao non poder sacar os grandes logros das dúas legislaturas do seu goberno, ven aquí a contestar con eslogans inconexos, que moitas veces non entendo, de argumentario low cost, a ver si colga algún titular ou desvía a atención do seu fracaso. O brillo daquela estrela do gran xestor chamado Núñez Feijó desapareceu para sempre dentro do buraco negro da corrupción, do paro, da ineficacia, da indolencia do Partido Popular. E a acumulación de fracasos das súas políticas do seu goberno é un país que está minguando. A falla de oportunidades que hai neste país, señor Feijó, para a xente é un dos factores fundamentais que explica a enorme perda de poboación ocorrida nos seus anos de goberno. Dende que vostede goberna ata 1 de xaneiro de 2015, Galicia perdeu 64.000 habitantes. Ata 2010, Galicia incrementaba a súa poboación. E isto é un síntoma de que non hai oportunidades para a xente e volvemos a ser un país netamente emigrante. Por primeira vez en moitos anos, tamén o digo IGE, señor Feijó, o saldo migratorio deste país foi negativo. Sae máis xente da que entra. As súas políticas expulsan miles de mozos e de mozas. A falla de políticas de oportunidades derivadas destas políticas que incrementan a precariedade, a exclusión social, que crean traballadores pobres, agravan tamén o saldo vexetario negativo. Incrementanse as diferencias entre as defuncións e os nacementos. Señor Feijó, quen se pode plantexar ter fillos se non se atopa traballo? Quen se pode plantexar ter fillos se traballa 40 días ao ano? Canta xente se pode plantexar ter fillos cando 35% dos traballadores cobran menos de 650 euros? Cando o paro xuvenil é do 50%? Quen se pode pensar en ter fillos cando o salario non dá para pagar un aluguer, unha hipoteca, cando hai miles de desafiuzamentos? Cando teñen que escoller entre pagar a calefacción e a alimentación, pensa acaso que os seus fiascos no lácteo, no eólico, nas caixas, a destrución de emprego industrial, no desenvolvemento rural, etc., non influen na sangría deste país? Este país, señor Feijó, necesita, precisa políticas eficaces para reverter esta situación. Isto non se arranxa con publicidade, mala noticia para vostede. Mentras o país se desangra, vostede adícase a tratar de poñerlle vendas nos ollos da cidadanía, en vez de poñerlle vendas nas feridas do país. Pero a xente xa non traga, señor Feijó. Deixe de estorbarlle o futuro deste país. Segue pensando que as súas políticas non influen na regresión demográfica de Galicia. Moitas gracias.